de Tizón, porque está batizando a Ruth, non? As mil señoriais son algo característico da época final do Imperio Romano, do século III e IV, e tamén da primeira época suébica, do século V. É rara a vila romana, estou falando do ámbito galaico, do ámbito galego, da antiga Galicia, que non teña niveles atribuibles a ese século, século III, IV e V. Prácticamente todas se moven nese espacio. Unhas acaban antes, outras empezan antes, outras despois, pero casi todas se moven entre eses 200 ou 300 anos do século III e século V, a súa principal ocupación, o seu hábitat principal. E aí aparecen citados outros exemplos: Moraime, Doncide, Santomé, Adrovello, Adrovello e Dobrove, que víamos antes, Castillós, que é o que víamos antes, Bares, ao lado do Covillo de Bares, Alanzada, que tamén víamos antes, como interrogante, porque así como temos comprobado a existencia dun poboado na Alanzada, a existencia da vila romana, unha gran mansión, non está certificada entre os idiomas. E as imaxes que temos aí, pois, bueno, é para ilustrar estes exemplos, non? O broche que temos arriba apareceu en Moraime e é un típico broche xermano. É un broche de cinturón, unha placa de broche de cinturón, como os cinturóns ostentosos que se levan por temporadas, neste caso de bronce, con esa decoración, con cabezas de rapaces, de rapaces, etc. Este é un dos elementos que os arqueólogos chaman fósil director, elementos bastante definitorios dun nivel xermánico ou dunha ocupación vinculada aos povos xermánicos non só na Galicia, sino en toda a Península Ibérica. A meseta norte, toda a zona de Valladolid, Valencia, Burgos, está chea de necrópolis que sabemos que son xermánicas e onde aparecen este tipo de materiais. Pois na Galicia tamén hai sitios onde nos aparecen estes materiais. Nos aparecen estes broches, estes elementos. Son, como digo, bastante definitorios dunha etapa e dun pobo, polo menos da influencia dun pobo nese sitio. E isto sucede en Moraime. Pois volveremos sobre Moraime. A dereita vemos restos de mosaico da vila romana de Doncide. É o elemento que nos permite saber cando nun ámbito rural nos aparecen restos de tellas, nos aparecen restos de muros, nos aparecen restos de ladrillos. Si nos aparece mosaico, si nos aparece un hipocausto, restos destas habitacións quentadas por abaixo, sabemos que é unha vila importante, como que decía antes, porque esas son vilas de grandes señores, vilas de poderosos, de terratenentes, porque un mosaico non o facía calquera. Un galaico que vivira no medio rural, en calquera aldea ou en calquera castro, un pequeno vicus, non tiña cartas para facerse un mosaico. Os mosaístas, que eran talleres normalmente itinerantes, tiñan o seu caché e non podía calquera facerse un mosaico, só podían os poderosos. Entón, cando nos aparecen restos de mosaicos, os arqueólogos deducimos que aí hai unha vila importante, que aí hai unha vila dun señor que tiña poder. Non se guarda. O que temos abaixo, esta foto de aquí, non sei que tal a ver, é o núcleo de Santomé, a un tiro de pedra de Ourense, da cidade de Ourense, sobre o río Loña, que é unha paraxe, ademais, natural, ademais da arqueolóxica natural importante. Aquí, non sei se ven, supoño que sí, aquí, se apagamos as luces, seguramente non mellor, hai un castro, que é unha especie de círculo, non? Sí ou non? Sí, sí. Me creí. En todo caso, en Normandía me creí. Aquí hai unha especie de círculo que é o caso de Santomé e ao lado aparecen outros elementos en toda esta zona, sobre todo nesta que está excavada, que é unha vila romana, a vila dun señor. Non é un hábitat castrexo, sino un hábitat señorial, entre aspas. É a convivencia perfecta ou a sucesión perfecta, tamén convivencia, pero en todo caso sucesión, neste caso, Santomé, entre o hábitat castrexo e o mundo das vilas galaico-romanas que reciben os Ourenses. Ourense sabe que tamén chega a ter unha
a sede episcopal, en época relativamente temprana, e que, obviamente, Ourense ten un núcleo tamén romano de interese, non temos máis que citar as burgas e todos os achados e todos os restos arqueolóxicos que rodean as burgas de Ourense. Este é o exemplo de Castellós que citábamos antes, co hipocausto, eses pilotes de ladrillo que ven aí, que na habitación de atrás son pilotes de restos de columnas reaproveitadas. Sobre esas pilotes, imagínense vostedes un piso de, pode ser de grandes ladrillos, pode ser de planchas de pedra, do que se queira, que non se queime, e entón se fai pasar por debaixo o aire quente para quentar a habitación de arriba. Claro, cando perdemos o piso de arriba, que nos encontramos arqueólogos, son os pilotes, digamos, o sótano desa habitación. Nos encontramos a calefacción radial da vila, neste caso da vila de Castillos. Ademais, como digo, é moi curioso porque aparecen dúas habitacións contiguas, unha feita de columnas reaproveitadas e outra de ladrillos apilados facendo columnas. Castillos é un sitio complexísimo, que algún día habría que excavar algún século desto, non está crisis, probablemente non se volva a excavar no século XXII, porque ocupa todo este ámbito que ven, domina todo o Val do Cabre, prácticamente toda a terra de Lemos, toda a cubeta de Lemos, e ten unha cousa moi significativa, ademais, entre as dúas igrexas, este Santiago de Castillón e este San Vicente de Castillón, ao sitio chaman Castillós, que son os dous, Santiago e San Vicente de Castillón, San Vicente e Santiago, e os restos están prácticamente en toda esta zona, concretamente o hipocausto estaba aquí. Bueno, está porque está soterrado. Pero eu animo a alguén que me diga onde en Galicia hai dúas parroquias tan cercanas, dúas igrexas parroquiais tan cercanas. Tan cercanas, porque son apenas 350, 400 metros o que hai entre elas. E entre elas está o enclave galaico-romano, que é moi interesante, moi importante, porque, como decía antes, nos mete nunha época que vai desde o século III hasta o século IX, neste caso. Porque en Castillos aparecen unhas estelas funerarias con unhas cruces que se atribuyen como moi pronto agora ao século IX, hai que andar incluso ao século XII ou XIII, e antes se levaban máis atrás, ao século VI ou século V. Pero é un dos enclaves, digamos, que recibe a implantación sueva. De acá non temos, aquí non aparece, por exemplo, os broches germánicos. Aquí toda a cultura material que temos é a cultura material galaico-romana. Os señores que viven aí son galaico-romanos. Alguns deles cristianizados, porque, acórdense do ladrillo que tiña o Crismón cristián de Castillós. Había alguén en Castillós que estaba cristianizado, que era cristiano. Non sabemos se con autorización do Señor ou sin autorización do Señor. Non sabemos se presumía de cristián ou ocultaba o seu cristianismo. Pero había un cristián que marcou un crismón no ladrillo de Castillos. Co cal, volvemos ao esquema de antes. Cando se vai producindo a sermonización, se é que ese proceso se pode chamar así, se vai producindo tamén un proceso de cristianización. Son case paralelos. Que se chama a correlación matemática nin esa. Incluso en campamentos romanos como de Cidadela, cerca de Soldado dos Monxes, hai unha ocupación en época xermánica. Aquí vamos a decir que pode ser sueva, pode ser visigótica, pode ser sueva, pode ser posterior, pero aquí nesta é unha foto aérea, ou a excavación pola mitad, e o plano ten a excavación xa máis actualizada. Pois ben, esta parte corresponde a unha capela ou un lugar sagrado, unha igrexinha, de época xermánica, posterior ao campamento. Evidentemente, a igrexa non corresponde ao campamento romano, do século II ou IV, que cando prácticamente está aí o corpo lexionario, a corpo primeira dos celtíberos, que é o corpo que estaba aí. E esta zona tamén pasa por ser uns muros de época xermánica. O sea, utilizan un campamento romano xa en desuso para, no século V e VI, facer un poboado suevo-visigodo, suevo-visigodo,
xermánico, en todo caso, porque sempre se fala dos niveles xermánicos de Cidadela, ¿no? Eso incluso, como digo, nun campamento, nun bello campamento lesionario, cando unha corte, non era unha lesión, era unha corte, no centro da Galicia. Isto se está estudiando nos últimos anos, están, ademais, bueno, están perfilando mellor os niveles que corresponden ao nivel campamental, os materiales dos niveles que corresponden a nivel xermánico. E o que si se comproba é o que se comproba toda a cultura material. Como decía antes, prácticamente en época suébica se utilizan os mismos sitios, as mismas pedras e o mismo material, a mesma cerámica, a mesma moeda que se utilizaba en época galaico-romana. Isto ten, me parece que se fala, teño por aí anotado para falar despois, pero bueno, xa adiantamos agora, porque falamos disto. Isto ten, en parte, unha explicación sinxera, unha explicación tamén bastante perogullesca, que como todos os povos xermánicos, son povos en marcha, son povos emigrantes, son povos que están en continuo movimento. Un povo que está en continuo movimento con carros e con cabalos non pode levar nin vidros, nin cerámica, porque escacha nos primeiros quilómetros, ¿no? Entón, probablemente, boa parte da ecoloxía e da cultura material dos trebellos destes povos en marcha é material irrompible. Material orgánico como peles, cornos, madeira, todo este tipo de cousas, ¿no? de bota, en vez de dunha xarra, pues levaría unha bota. Unha bota, algún tipo de viño ou cerveixa, máis que viño. É dicir, un tipo de materiais feitos con material orgánico que non chega a nos, porque iso pudre, iso apodece, e a nos non chega a cerámica, non chega a pedra, non chega o vidro. Pero o coiro normalmente non nos chega, a madeira non nos chega, os osos con o material de oso de asta con dificultad, ¿no? E claro, dice, no, é que non hai cultura material suédica, igual a ovo, pero non somos capaces de reconhecerla nin de atopar, ¿no? Entón o que atopamos é a cultura material de época romana. É curioso porque unha das os materiales que pasan por suédicos, por xermánicos no noroeste, eu recordo dous, unha zona da estrada que un garfo e unha culler de oso, un tenedor e unha cuchara de oso, e un peite na zona de Cacabelos, en Castro Ventoso, no Bierzo, ¿no? O sea, peciñas deste tipo, ¿no? Peciñas porque o garfo e o culler están decoradas, teñen unha decoración moi singular, ¿no? O sea, pezas así como moi singulares, ¿no? Pero o que, digamos, restos da vida doméstica cotiá dos suevos non os temos. O que encontramos neses anos que os suevos están aquí é o material de tradición galaico-romana. Porque eles, seguro que han utilizado, e hai en todo caso é o que nos chegamos. Tamén os castros son utilizados e existen castros ocupados cando chegan os suevos. E é máis, Idacio, cando nos pinta o panorama tremebundo da chegada dos suevos, nos di que os galaicos se refuxan nos castros máis poderosos, nos castros mellor defendidos. A expresión latina que ele emprega é castella tutiora, nos castros mellor protegidos. Non sabemos ata que punto esta expresión hai que xeralizala, hai que pensar que é unha cousa que se fixo así en toda Galicia ou só se deu en determinados sitios.